Imos coa información deportiva. O Unión dá un paso máis para pechar a súa presenza na fase de ascenso á preferente. A Banqueiro e Valiño seguen coa permanencia no aire e a Esteirana complícase a vida na primeira futgal. Fin de semana de derrotas na primeira futgal. Dos 4 equipos da comarca que disputan esta categoría, só Unión avanzou cara ao seu obxectivo, xa que a Banqueiro, Valiño e Esteirana caeron ante os seus rivais. Os de Rianxo están un paso máis perto de disputar o playoff de ascenso, logo de suar a camiseta para levarse o triunfo ante un combativo Campo Lameiro. A igualdade reinou sobre a chanciña e os vermellos tiveron que agardar os últimos compases do duelo para decantar o encontro da súa banda. Gabriel Ferreiros foi o encargado de abrir a lata no minuto 71, logo de que Unión perdoara ocasións. O Campo Lameiro buscou de novo empate, pero no 88 Sergio Nieto pechou o triunfo rianxeiro co 0-2 que xa sería definitivo. Gran triunfo dos dasados que seguen terceiros na táboa do grupo 5 en postos de promoción e con 6 puntos de marxe co cuarto, o Cordeiro. O Banqueiro tropezou unha xornada máis na mesma pedra á falta de puntería. Os da Charca visitaron o campo do segundo mellor equipo do grupo, o Ribadumia, e como sucederá na anterior fin de semana ante o Caldas, perdoaron e terminaron caendo ante o seu rival. Os locais aproveitaron un despiste boirense para adiantarse no minuto 23, pero a Banqueiro mantivo a raya un dos mellores ataques do grupo 5 ata o minuto 81. O árbitro asubiu o penalti e o dianteiro local non errou no lanzamento para poñer o 2-0. Despois de xerar ocasión sen poder ver portería, o Banqueiro lanzouse ao ataque con máis corazón que cabeza, e no 92 Joel Díaz fixo o 2-1, pero o tempo non deu para máis. Quinta derrota seguida para os de Boiro, que caen o 14º lugar e teñen 5 puntos de marxe co descenso. A 4 puntos sobre a zona perigosa mantense o Valiño, que non puido puntuar no seu encontro co San Martín. Os visitantes deixaron sentenciado o partido na primeira metade con 2 goles en 2 minutos. No 36, o San Martín puxose por diante e cando o Valiño estaba recompoñéndose para buscar o empate chegou o 0-2, que subiu o marcador no minuto 38. Iván González introduciu cambios no seu equipo para topar unha reacción que non chegou. 0-2 final, terceira derrota seguida do Valiño, que segue no 14º posto. E no grupo 2 a Esteirana di prácticamente adeus ao seu soño da permanencia. Os de Muros desperdiciaron unha das súas últimas balas ao perder ante o Praíña. O Xo Luís Vara acolleu un encontro no que os visitantes tomaron cedo o control do xogo e o transformaron en gol no minuto 13. 5 minutos despois, o Praíña duplicaba a súa vantaxe ante unha Esteirana que non deu coa tecla para bater a portería rival. En la segunda metade, os visitantes sentenciaron co 0-3 no 66. Derrota da Esteirana, que leva 3 encontros sen anotar un gol. Seguen a 10 puntos da permanencia, pero só quedan 6 xornadas por disputarse e non dependen de sí mesmos para conseguir a continuidade na categoría.